Estamos cos pregoeiras da Festa da Troita en Sigüeiro Oroso, minutos antes de que suban ao escenario. Como estamos? Home, a ver, hai un pouco de nervios, pero pensabas que nos vamos a facer ben. Bueno, vexo chuleta, a ver, como repartides? E facede un pequeno spoiler que vai suceder aí arriba. Pois imos falar un pouco da lenda, agradecementos e do que se fai na festa. E como foi que fostedes vos os pregoeiros? Hubo un casting ou...? Pois un día así do sopetón dixéronnos que podíamos gravar vídeos para ver se nos escollían para facer o pregón e salimos. Imos lle dar un aplauso aos pregoeiros así, adiantando un pouco, que se quiten os nervios. Nada, moita sorte. Gracias. Alcalde conselleiro tomando as troitas. Imos coñecer a súa impresión agora en directo. A ver. Están boísimas, un pouco saladas, pero eu non teño problema, así que podo degustalas. Convidar a todo o mundo, porque é certo que está habendo alegría como as cociñan, non? Para que todo o mundo poidamos disfrutar. E este é un xeito de, bueno, pois decir que a nosa gastronomía a cada grados de excelencia e ademais faino pegado a terra, que iso é o fundamental. Alcalde, mesma impresión, as probou xa ou está agardando a probar? Non me deu tempo. Bueno, pois nada, vou deixar que aprobe o alcalde de Oroso, Álex Doval. Vou deixar. Decía a conselleira un pouco saladas, pero bueno, tampouco... O de saladas é para que bebas, vale. Conselleira. É para que beba. Nada, moi ben. Agradecido a conselleira por vir e o resto de alcaldes e compañeiros. O noso concello é o Concello dos Seis Ríos, co cual non podíamos ter outro produto estrella que a troita. Hoxe repartimos máis de 400 kilos de forma gratuita. O éxito está máis que asegurado. Esperemos que o tempo aguante e estades todos convidados a vir a visitarnos. A troita é sinxelo, sí, pero o máis importante da troita é que darlle con ese puntiño de fritas, o sea, porque se te pasas, como son pequeniñas, esta troita pequeniña, se te pasas, isto tosta, xa non sabe. E se te quedas, é como a pescado, queda sin fritir e que non queda masa, non está boa. Buscarlle o puntiño. Buscarlle o puntiño, ese é o importante da troita. Nós levamos moitos anos vindo para aquí, facendo as troitas, e conseguimos que darlle ese punto, a xente gustalle. Perfecto. E depois un trociño de que? E pois leva un pouquiño lacón, un pouquiño de xamón, así. A ver, aquí non lle podes meter dentro, porque son tan pequeniñas que é imposible. Entonces, o que facemos non é botalos no medio para que lle vaya dando un regustiño así o aceite, e nada máis. Nada máis, botarlle sal e pouco máis. Nós botamos un pouquiño de pimentón doce tamén así para que vaya, para que lle dé ese toquiño, pouquiño, porque senón o pimentón tamén se queima. E nada máis, o sea, non ten outra ciencia. Non pode faltar o pan para baixar a troita. Home, non. É que tedes un ritmo aquí, pim pam, pim pam, pim pam, pim Que pam. remedio, oblíganos. Veñen todos xuntos aquí. Oblíganos a andar espabilados. Estes días hai que traballar. Bueno, están gustando, Están gustando. Xa podo decir que están gustando as troitas. Mellor así para nós tamén. Tan boas. Sí. Tan boas, sí. Isto non se pode perder. Este é de touro. Mira. De touro, Bueno, sí. eu tamén son de touro, pero ahora estou aquí. Bueno. Non é... Pois nada, participando na festa e aí. É gustando as troitas. Como estaban? Pois xa non quedan, pero como estaban as troitas? A ver. Moi ben, moi ben. Saladas, tienen por... Saladiña. Está un pouquiño salado. Por eso o viño baixou aí. Xa non hai viño. Xa non hai viño. Acabarno. Ayer moi ben, ayer moita... Olympus, Tania Beira. Sí, moi. Tania Beira non se vediña. Moi ben. Pois nada, todo ben entonces. Pois mira, hai máis troitas, Fala aí. Abaixen as troitas. Tan ricas ou non? Aprobadas? Temos o Pino, Teo e Boimorto. Puntuación ás troitas. O Pino. Moi boas. De 0 a 10, Dalle un 8. un 8. Teo. 10 de 10, estupendas. Eu vou a darlles un 9, porque sempre hai marxen a mellorar, pero están magníficas. Eu tamén me apunto ao 9. O 9 tamén, porque sempre se pode mellorar. Sí, por suposto que sí.
a verdade que xa estaba dicindo a conselleira, un poquinho a sal si tiran, pero eso tamén anima a que se poida degustar tamén con bebida, cunha cerveza, cun viño, cun refresco, polo tanto... Mira que nos gustan as festas gastronómicas, champiñón, troita... Pois sí, a verdade é que é un aliciente, algo que está xa na idiosincrasia de todos e cada un dos galegos, e non pode haber unha festa onde non haxa unha parte gastronómica. Aquí a Doroso tamén é un referente coa troita, xa con un montón de edicións, e nos, por suposto, que tamén vamos celebrar en Ordes tamén a 33 edición do champiñón hai 15 días. Máis alcaldes da comarca que veñen a visitar Oroso, que veñen a visitar Sigüeiro, Trazo, Frades e Cerceda respectivamente. Como están as troitas? A ver. A verdade é que moi boas. De momento de 10, pero ata o rabo todo é toro e seguiremos analizando, pero estamos moi satisfeitos. Do máis bonito que hai de ser alcalde é poder disfrutar da gastronomía da comarca. O champiñón de Ordes, a merenda de Frades, a troita de Oroso e outros moitos exemplos. Como digo, de momento de 10, pero estamos moi expectantes. Bueno. A merenda, clásico do Concello de Frades, pero hoxe toca troita. A verdade que a merenda é algo que está establecido aí de fai moito tempo, pero é un bo acompañante da troita, Unha merenda, unha troita destas de Oroso que son de lujo, pois sería unha boa merenda, como din os vellos. Aquí o seu homólogo dalle un 10, que nota lle damos? Daríalle un 11, pero pois están estupendas. Como día conselleiro, un poquinho saladas para que tiren polo viño ou pola bebida, pero están moi boas. E temos alcaldesas na comarca tamén, Trazo, que tal? Moi ben. Como están as troitas? Pois moi ben, a verdade é que moi ben. Un 10, de 10. O ambiente espectacular, un día maravilloso, mellor imposible. Estou empezando a pensar que en Trazo teño que tamén inventarme un pouquiño algo así. Ali temos a festa do Escalo no mes de xullo, pero a degustación non a facemos. Estaba ahora vendo isto, estaba eu dándolle unha voltiña a ver como podemos nós tamén argallar algo así. Vale. Fabuloso. Pois nada, que pode haber unha volta a esa festa. Seguramente. Presidente de Gois, Concello Irmán do Concello de Oroso, benvido. Olá, bom dia. Bueno, como están as troitas? Muito boas. Estão muito bem temperadas, estão mesmo ótimas. Sí. Formaba parte desa asignatura no Concello. Que puxo? Que quiso reflexar nese libro? Que o Concello de Gois é um concelho irmão de Oroso, que esta irmandade resulta de um evento cultural que se realiza em Gois e que se realiza em Oroso. Nós também temos trutas, também temos um rio com trutas, também temos isto em comum, a preocupação com o meio ambiente, com a biodiversidade, com a preservação das espécies, está patente naquilo que são as preocupações dos dois concelhos, e por isso eu vim a Oroso com muito gosto, é sempre um agrado, sou sempre muito bem recebido e por isso tinha que estar presente e tinha que degustar estas trutas que estão maravilhosas, e esta forma de cozinhar a truta é muito boa e é aquela que eu mais aprecio. Atopámonos con Dani Rollo, un dos protagonistas do cartel das festas de hoxe. Dani, benvido a casa. Na casa estou super feliz de poder estrenar aquí o meu proxecto, vamos. Bueno, como estás? Bueno, pues que hai por aí? Que hai por aquí? Os nervios aquí a flor de pele, deseando xa subirme ao escenario e mostrar todo que levo facendo durante tantos anos, non? Que isto é un sono cumplido para min, a verdad. O decía o alcalde outro día na radio, que falamos del, de que ex veciño de Oroso, sí. Que é a primeira vez que tocas no teu municipio. Sí, te acordas que na entrevista que falábamos, claro, de que nunca nadie é profeta na súa terra, pero bueno, hasta hoxe, sí, verdad que 14 anos despois, pois aquí estamos, 14 desde que se formou o proxecto, non? Que levo tocando na festa troita 25 anos. De feito, xa hai unha sorpresa moi grande tamén, hai nun tema que temos aí unha sorpresiña que bueno, non podo dicir nada, hai que velo. Hai que velo, hai que estar. Que vai ser un concerto moi emocional, que se van mover moitas emocións, moi bonito, a verdad que espero que... Que gusto coincidir de novo con Dani Rollo, hoxe actuando na Festa da Troita en Sigüeiro, na súa casa. Graciñas, de verdad, Álvaro, un placer enorme. É unha agulla de calcetar ou pode ser un alambre, entonces ves, hai que practicar, enróllase e logo despois para
acabar, pégase, Un pouco de cola así, aí. un pouco de cola. Vale. Entendo Eso que está. queda así, ¿no? Un Claro, pouco isto. entende así, queda así. Entonces despois estos faise con un pouquiño de agua, imprimación. Para que quede un pouco máis Claro, máis fácil de rígido. moldear. Ajá. Imprimación e logo despois pode levar no galina, tintes, pinturas, pódese tintar do color que Todo, se por queira. exemplo, Esto está feito todo con iso. Bueno, Isto, por todo. exemplo, é todo natural. Todos. Vale. Estos son con catálogos de Lidl, de Sí, das ofertas de- Gadis, vale, vale, vale. sí, Qué bueno. que logo andan por aí tiraos e tal. No, Pois é mira, reciclaxe, claro. decoración, e aquí a Asociación de Mulleres Rurais Loitadoras de Oroso. Sí, exactamente, somos las mulleres rurais. E que facedes por aquí? Porque vexo aquí un montón de... Nosotros hacemos todas las cosas de manualidades para nuestra... Tenemos las pulseras de Atroita que son Ajá. súper famosas, Sí, todos los años las tenemos. Pues hacemos pendientes, pulseras, bolsos, hacemos de todo, de todo. Cantas sodes? Cantas mulleres loitadoras Somos hai aquí en Oroso? 27. Bueno. Vamos subiendo, vamos Bueno. subiendo. Somos las que hicimos en Navidades el Belén. Ah, sí. Sí, que fue todo reciclado, que es muy bonito. Y trabajamos mucho. Hacemos excursiones, nos llevamos a la gente mayor de excursión y ayudamos. Hacemos recogida de alimentos y ayudamos a la gente que lo necesita. Una parte activa del municipio. Sí, sí, sí. Realmente nos conoce todo el mundo en el municipio. Digo, hay que entrevistarlas, porque si no marchamos... ¿Probó las troitas xa? o- Están buenísimas, pero buenísimas. Eso dicen, es que yo aún no... Pues tienes que hacer. Voy para allá, voy para Tienes allá. que acertar de que están súper ricas.